Ola, señoras e señores, son as 6:23 da tarde. Como todas as tardes estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como todas as tardes estamos no Voltas co Prato. Se ainda so desde esa pouca xente que queda en toda Galicia, mira que somos máis de 2,5 millóns, que ainda non nos siguen nas redes sociais, por favor, @Voltas co Prato. Por qué? Porque na Voltas co Prato temos as mellores receitas, as mellores persoas, as mellores curiosidades e os mellores cociñeiros. Así que ímolos chamar. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Merchi Rodal, un aplauso por eles. Síntome baleiro. Sí. Sí, é unha Non son pena, tacho, Sinto, no, porque non hai público. Xa. Sí, Entón, bótase síntome de baleiro. menos, Non é o mismo, No. Sí. Hai que marchar un de fin de semana, Claro. Denlle libro ao público hoxe. Sí. Sí, denlle libro e dirán, isto... Sabes por qué? Sabes por qué? Porque estaban facendo cola en bandeira. Porque o domingo temos firma dos libros, presentación do libro da Voltas co Prato en Bandeira a partir das 12:30 da mañá, despois da misa. Despois da misa. Porque a misa é ás 11:30, entón despois ides por ali por Bandeira, polo, como era, Mar? O bar a Plazoleta, Aí está, pedides bar a un vermú e pasades a... É pasar por onde Xulio Mato, pero acordádevos del barrio un vermú tamén. Home. Importante que Xulio Mato tamén... Sin mezclar, rojo. Bueno, supoño que queredes cociñar, non? Que hoxe Sí. teremos unha sobremesa porque está con nós, coa atención, señoras e señores, Aí está. a deusa das tortas. Pero hoxe a deusa non vai facer tortas. Hoxe a deusa vai facer algo, eu diría que increíble, Increíble. Home, increíble, increíble. Sí. En serio, en serio. Atención, señoras e señores, ao que nos trae, non? Eu tamén, Atención ao que nos trae Eu tamén vou facer, Mercedes de Pontedeume. Chámome Mercedes, veño de Andrade. Hoxe traevos a miña receita de magdalenas. Primeiro vamos a batir os ovos co azucre. Despois botamos o leite e o aceite nun chorriño fino. A fariña tamizámola cos papeliños gaseosos e botámosla con movementos envolventes. Despois botamos a raspa de limón e o sal. Enchemos os moldes e metémolo ao forno que xa estará prequentado a 200 gramos uns 12 minutos. Espero que as fagades e que vos gusten tanto como a nosotros na nosa casa. Un bico para todos. Y opa, como dice, díguenlo. ¿Con quién? Con el trío platino. Ah, o trío platino. Somos nós. Entón teño que bailar. Nas maracas, Don Xulio Mato. A voz sensual de Merchi Rodal e o artista multidisciplinar Mustio. Mustio de Fran Cañotas. Sí, Mercedes de Pontedeume que dicía que quería magdalenas de Andrade en Pontedeume e nós vamos a cumplir o seu soño. Magdalenas, cañotas. Xulio Mato. Magdalenas. De que? Magdalenas. Madeleines. No meu caso son madeleines. Por qué? Porque son Porque franceses. é unha receita francesa e vou probar o que o sea, vou probar se é certo. Está nervioso. No, sí, é que non sí. sei como explicar. Hai unha lenda. Correcto. Na cual Madeleine, a inventora das magdalenas, Sí. según di a lenda, facías unha francesa de Francia capital, non se sabe De exactamente. Francia onde, capital, de Francia atención. capital. De Francia, ¿dónde está Francia Porque capital? hai- No sabemos. No, pois en Francia, porque De hai Francia capital. No, porque hai moitas versións de en que zona de Francia. Pero que está. entonces ten que ser de Francia, Entón, Francia. A cousa que utilizaba como molde cunchas. Estás de coña. Sí. Estarme vacilando. No? Tiña que ser da costa, tiña que ser da costa. Va, Sí. atención. A costa, bueno, ou non. Xulio Mato vai utilizar unha concha De Vieira, de Volandeira, sí. De volandeira, sí, de volandeira, de molde pas magdalenas. Mira, mira. Claro, Isto. por eso hai moitas magdalenas no mercado que teñen esa forma das estrías da cuncha. Eso diste. No, eso digo, no, eso está no mercado. Di a lenda. A lenda di Que que as por facían a cuncha, claro. Bueno. Madeleine. Por eso chaman madelenas. Eu agardo que Merchi Rodal, a nosa deusa das tortas, polo menos traia algo. Ves? Claro, aí está. Como boa deusa que é, a nosa querida Merchi Rodal vainos outorgar o prazer da magdalena a través dun molde normal. De papel. Bueno, normal non é, no normal é máis barateiro, ese é de Bueno, luz, bueno. ese é de luz. Xa está, ese xa é de está. luz. Moi ricas, sincelas, Como van ser? con arandos e maza. Interesante, eh? Son mazalenas. Bueno, Magdalenas. vale. Pois, señores, señores, cociñamos magdalenas e madeleines. No Voltas co Prato marchamos con Xulio Mato. Bueno, imos aló. veña. Madeleines. Madeleines. Buah, se sabe esto, Se sabe isto, vamos. Damos chupín de volteiro do ano. de volteiro do De ano, volteiro verdad? do ano. Prateiro do ano. Mira, 2 ovos, Vale. vale? Mira, tirei hasta o molde. Xa vou coller agora.
Mira, empezamos a batir os ovos. A ver, recordemos que vai a intentar facer unhas madalenas en cunches de volandeira. Bueno, aí tedes as cantidades, 2 ovos, 150 gramos de azúcar moído, 150 gramos de fariña e unha culleriña de lévedo químico. Veremos que é o que sai de aí. Vale. Que? Mira, na casa podemos facer a mesma receita con molde que queiramos. Eu, de feito, por se acaso, vou facer tamén para non quedar... Claro, para non quedar sen nada para dar a nosa convidada. Para. Que Xulio Mato ten medo... Non lle subes eso para que non se me escoite. Xulio Mato ten medo de que non lle saia. Enseña eso. Enseña eso. O molde normal, corrente, de toda a vida. Por qué? Porque ten medo. E quen ten cu, ten medo. No, unha cousa é ser osado, outra cousa é ser parvo. Pero quen dixo medo habendo hospitais? Claro, é verdad. Bueno, Pues mira, ya está. unha vez que blanqueamos... Mira, vou baixar un pouco. Unha vez que blanqueamos o ovo, ves, como se ha cambiado de color, Sí. vamos a ir botando O levedo químico, o non? lévedo e a fariña. Mira, préndeme ese lume da atrás. Préndoche ese lume aí, ven. A tope. Vamos a poñer a manteiga a derreter. A tope. A tope, sí. A tope. Queremos que derreta. 150 gramos de manteiga, en este caso, a lume, a tope, para que se vaya derretendo. Eso, A xente da casa que nos chame, 664-4834-19, teléfono de Voltas co Prato, que podedes chamar para comentar o que queirades sobre as madalenas de Xulio Mato ou as madalenas normais que fai Merche Rodal, pero atención. Estas son normais, Xo sei, pero son madalenas. Claro, Pero son atención normais. porque teño que contar... Xulio, estou ben allá, anima. Deixa que derreta. Vale. Pero teño unha cousa importante que contar, porque levo toda a semana escoitando a Raquel Atanes no Quen Anda Aí dicir que o concurso do Quen Anda Aí é o que máis veces dá cartos. No. Ai, amiga Raquel. Outra cousa é que dé máis cartos. Claro, podedes dar máis cartos, pero máis veces non, eh? No. Eso puedo prometer e prometo. Que vamos a seguir dando cartos todos os días. Correcto. 2 veces por programa. A ver se superades iso. Raquel Atanes? Aí está. Eso, que veña aquí e que non lo diga. Cara. Eso, Verdad. Xa ven, cando ti non estás, ven. É verdad, é verdad. Bueno, vamos a deixar a Xulio. Xulio, Mira, isto isto se está ferver. derretendo. Deixa. No, está Vale, fervendo porque estamos derretendo a manteiga. Vale, Non é un punto pomada. Acordaste do punto pomada? Sí, pero teño medo de que se Estámoslo derretendo, queima no, algo. ten que se sei. derreter. Mira, marcho con Vale. Merche Rodal. Deixamos a Xulio. Mira, vou botar mentras a vainilla, vale? Bota o que queira, Xulio Mato. E agora estou coa única, que é inimitable, ca deusa, con Merche Rodal. Merche, Que tal? Mira, estou relando a mazá. Xa temos aquí a mazá relada. Sí, Vale. para o amoado. Entón, vou a facer unhas madalenas moi sinxelas, así rápidas, Vale. e nada complicadas. Por un lado, poñemos os ingredientes secos, que é a fariña, que xa está tamizada. Está peneirada, non, esa fariña? Sí, esta fariña está peneirada, 280 gramos, creo, Moi se non ben. recordo mal. Aquí hai 200 gramos de azúcar e non lle imos botar todo, vale? Entón, para que estás 180, porque isto emprego despois. Deixamos aí 20 gramos. O cu. O cu. O cu da cunca, deixámoslo para despois. Vale. Botamos un pouquiño de lévedo, así como unha Ajá. cullerada. Mira, Xulio, podes facer máis ruido? No, Vale. se poidera facío. Estamos Aquí intentando está. facer un programa aquí ao teu lado, Xa está, vale. Vale. Perdón, Estos son os Perdón por vir, ingredientes. Sigue, por favor, Merche. Os ingredientes secos. Por outro lado, imos poñer os húmidos, que van a ser. Isto está derretido xa. Pois apagamos. Aparte Ese de ama, aquí. sí, 60 gramos de manteiga derretidos. Vale. Un ovo. Vale, imos cos líquidos, non? Por outra Sí, banda. batemos un ovo. Un ovo nada máis. Un ovo nada máis. Vale. Vamos a facer esas 6 magdalenas, vale? 6. Grandiñas, Somos máis de 6 aquí. Hai compartir es vivir. Entón, queres que sexa mitad de cada unha para cada un? Vai. Non lle vou Mira, dicir o bo nada. que teñen as magdalenas con respecto aos biscoitos é que se fan moito máis rápido. Entón, en 20 minutiños, estas, por exemplo, que son ben grandes, en 20 minutos van a estar. Pero se as fas máis pequeniñas, seguramente as de Xulio, en 7 ou 8 minutos xa tes unha sobremesa Teño unha lista. pregunta. Batiche logo, botache a manteiga que estaba fervendo e non calla nin nada, ó. No, mira, está Ah. perfecto. Un poquinho de vainilla. Vale. Non moito, Se te pasas con estas vainillas, con estes Son moi aromas de vainilla, concentradas. sí, e despois non sabe un pouco artificial. Vale. Un chisquiño de sal. Aí, nos secos, non nos húmidos. Vale. O chisco de sal iba para os secos, Iba para os secos. E relamos un pouco de limón. Limón. Xa. Limón, vainilla, mazá e os arandos. Todo eso que vai a levar por dentro. As receitas son fáciles, quer dicir, non teñen moita complicación, non? As magdalenas son moi sinxelas de facer. Hai moitas receitas, porque sabemos que igual en cada casa teñen unha, non? E mira, agora Pero,
non sei. Engadimos o leite, 250 mililitros de leite. Que está frío, o sea, está do tempo, non? Do tempo. O frío, vale, sí, sí. Leite enteiro sempre na sobremesa, se Vale. podemos, vale? Vale. E agora vai para aí para dentro. E mesturamos xa o sólido co líquido. Bueno, pois imos chamar a nosa convidada de hoxe a ver se lle gustan ou non as magdalenas que estamos preparando aquí no plató do Voltas co Prato. Que pase, por favor, Mercedes de Pontedeume. Un aplauso para ela. Hola, Mercedes. Ben, mira, que tal? Como estás? Moi ben. Todo ben? Moi ben, todo, Sí. todo perfecto. Semana fantástica do Voltas co Prato, ven a pichar ti. Moi ben, eh? Xa ves, Tens que estar, eh? poñer o broche de O, ouro. o broche de ouro hoxe Claro. con Mercedes aquí. Efectivamente. Bueno, gustache moito as magdalenas, non? Sí, Entendo. sí. Además é algo do que fago habitualmente na casa. Son moi sinxelas, verdad? E comense Son ben. sinxelas, Gústanlle a todo o mundo. Bueno, non digo que duran, porque non duran. Non, porque as comen. Efectivamente. Porque as comen, non Pero porque non vamos, aguanten. Que aguantan moito Sí, sí. tempo. As metes nunha latiña ou algo É verdad, aguantan é verdade, un montón de nestas días. cerradas que teñen o Efectivamente. peche hermético, non? Sí. Mira, Espera, que me contaron unha cousa antes Veña, de nada, dalle. Merchi, que é que, non sei se é certo, que faz torta de améndoas Sí. en donde? Na Concha da Vieira. Sí! Claro, sobre onda. todo polo Santiago, que é así máis tal. Que bonito. E a torta Que de artista, amendo, falar na Concha da Vieira, que era moi bonito. Pois agora iremos falar con Xuli, porque está facendo nas cunchas das volandeiras. Pero antes, Merchi, contalle, veña. Vou facer magdalenas, pero voulle botar no amoado mazá, isto é unha mazá relada, vale. e tamén un pouquiño de arandos. Aranda. Oxidouse un pouco, acabo de relala. Oxidou, Sí, Pero é que é enseguida. aceda, entón por eso Claro. oxida. Se fora doce non oxidaría. Eso é porque é boa, non? Porque as É porque da é casa... aceda. Claro, pero as da casa oxidan moi rápido porque son boas. Porque son acedas. Ah, Se sí, son, por se eso. son doces non oxidan. Pero tamén Eu creo que é porque son boas. Tamén son máis jugosas. Claro. Teñen son máis boas. sabor, queda máis rico. Nas sobremesas quedan melloras das Na casa de acedas. meus avós abrías unha mazá e estaba oscura É aos 2 porque minutos. son boas, Claro, é porque son boas. Exactamente. Aos 30 segundos, en plan, xa tocaba e xa estaba oxidado. E Xa poñete temos o forte. amoado listo. Moi ben, boas Agora mazás. é xuntarlle un pouco os arandos e botar nos moldes, xa? Ah, que van ir enteiros. Sí. Deixamos estos para adornar, que quedan moi bonitos cando lle poñemos uns Esta é unha pouquiños por riba. barbaridade. O sea, quer dicir, vas a encontrar un arando inteiro no medio do teu mordisco. Tes algún problema cos No, arandos? encantan os arandos. Pois entón, O sea, pintan moi ben, o aspecto é maravilloso. Pero non te enfades. Si xa se enfada Merchi comigo, que me queda na vida? Que me enfade eu. Que me queda na vida? Nah, Xulio é normal. Veña, vamos ver a Xulio Mato. A ver que proposta trae, porque el non ten cunchas de vieira, pero ten No. cunchas de volandeiras. Pues sí, mira, vouche enseñar ahora mismo. Mira, ahora estou... Empecé con esto por si acaso, O molde que do por non si ten, acaso. que non ten maior interés, Xa. vale? Estou facendo as magdalenas, o que sí, eso que ves aí no medio é unha culler do tamaño dunha noz, dunha crema de cacao con abelás, vale? Sí. Ah, Que é comercial que hai en todos os supermercados, vale? Hai dúas, elegimos a que máis nos gusta. vale. Entón, E despois mira. hai a marca de cada supermercado. Claro. Eso, Tamén. tamén. Sí. Entón, mira, as cunchas das volandeiras, bueno, xa sei que fai. A As torta, de como escoitei. vieira. Bueno, pois eu vou mariscar, porque isto non co fixen, Pero botácheslle manteiga, vale. Botelle por manteiga, baixo, están todas claro. untadas con manteiga, como se fora un molde normal. Vale. Entón botámoslle un pouquiño de... Isto, desta atención na moda, casa, e o porque que isto é estou moi facendo curioso, é colocalas así, como ves, para que non se me esparrame. Claro. Vale? Claro, porque despois iso vai hinchar, non? Solo Xulio? topei 5, sí, solo topei 5 cunchas. Dixeras que traía cheo de vieiras. Home, sí, sabendo, claro, pero de vieira, como vai ser máis grande, igual Sí, é máis precisará máis grande. tempo. Entón, Sí. isto en 7 minutos vámoslo Sí, ter. Entón, é verdade. agora, vamos a poñer tamén O un recheo. pouquiño de... Un pouquiño desta Escoita unha crema. cousa, Xuli, esta é unha das ocasións nas que non fixéchele o prato que estás facendo hoxe aquí nunca. Nunha cuncha destas, non. Vale. Nunca. Entón, por iso tes outro molde do por si acaso. Claro, por eso estou, vai poñer por o eso que máis teño este bonito pulso quede. tamén. Sabes que, Mercedes, ti sabes que tens que ser totalmente imparcial. Sí, Entón, sí, totalmente. se alía, Se alía rimos. a por él. Vale, A por vale. él. No, se alía, eu sempre digo, se sabe mal temos unha anécdota, se sale ben temos unha chulada. Correcto. Queres que te abramos o forno? Sí, por favor. Veña, Mercedes, Venga. abre o forno. Mira, o forno teño a 250 a tope para que quecera, ahora vou Moi baixar a ben. 200, vale? Entón, metemos- 250, prequentámoslo a metemos as cunchas. 250. Espera aí, que se moveron. Para que non Para que non se- vertan. Eso, Prequentámoslo entón a 250, despois deixámosla E agora metemos as 180, de, por si acaso, a 200, vamos a deixar. 7 minutos, vale? Vale. Baixamos. Podemos poñer unha conta atrás, un He visto. reloxo, un son, algo, vale, un son de que animal queres? Igual.
O que sexa, non? Claro, un que... Ese, por exemplo. Xa está, Vale, a pois abella xa da está. sorte. Pois cando soe a abella... A ovella. A ovella da sorte, Xulio Mato terá que abrir o seu forno. Mercedes, tesme que contar cal das dúas receitas levarías ti para Andrade. Vou levar as dúas. Correcto, iso é certo. Eu levo as dúas, e vou facer as dúas. Correcto. Despois, que unha faga máis que outra, pois depende, pero creo que van ser as dúas por igual. Que vai estar complicado, non Creo que crees? sí. Bueno, Creo que sí. Pois vou te mandar á zona de sufridores, Moi vale? ben, moi Veña, un ben. aplauso para Mercedes, que está con nós con a Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Señoras e señores, magdalenas, muffins, cupcakes ou madeleines non son iguais, pero si parecidas. E por que tantos nomes? Pois porque cando algo é importante, é así como debe ser, como se fosen da realeza. Polo visto, todo empezou con Madeleine Pommier, que non sei se o dixen ben, unha rapaza francesa que viviu hai uns 250 anos. Xa logo hai varias versións, non se sabe se Madeleine lles cociñou a un rei ou lles ofreceu aos peregrinos que pasaban pola zona, como dicía Xulio Mato. A nós gustanos a versión xacobea, claro. E hoxe veremos se realmente as conchas de Vieiro ou Zamburiña poden dar boas madalenas. Cal é a nosa recomendación? Que provedes na casa con moldes peregrinos, normais ou en taza, que tamén está moi de moda. As madalenas caseiras son sinxelas de facer, riquísimas e moi versátiles, con recheo de chocolate, marmelada, crema, con adorno por riba ou con decoración de Nadal. Estes pequenos biscoitos son un bocado perfecto para almorzar ou merendar. E sí, leva un pouco tempo de forno, así que facelas é máis barato que un biscoito. Contádenos que vos parecen as nosas propostas, como sempre, en @voltascoprato. Vamos con Merche Rodal, porque as súas teñen un aspecto moi bonito. As de Xulio son a incógnita do día. A incógnita do día, dixen, non dixen que foran malas ou boas. Pero as de Merche Rodal, mire, aquí si as ves, ti chegas aquí, ves a Merche facendo isto, mira. Facendo isto, é que dis? Cóceste como as madalenas de Merche despois no forno. Mira, Sí. Os arandos por riba son simplemente para que queden bonitos, porque estoupan no forno, entón mollan a magdalena por riba e quedan E o visualmente forno? moi bonito. É o forno. Aí? Non, digo, estou por no forno e mancha un forno. No. É por riba da magdalena, sabes? Abren un pouquiño, abren. soltan o líquido e quedan moi Vale, bonitas. vale. Entón, por eso botamos algunha máis así por riba. Igual ata lle dá un pelín de cor, non? Sí. Claro, eso está moi ben, sí. E agora, o forno está bastante quente, as magdalenas estas son grandiñas, entón a 220, 20 minutos. Mais tempo que es de Xulio. Tes 20 Home. minutos. Teño maxia, confío en ti. Non, máis xa teño eu, entón. Veña, imos ao forno. 220, 20 minutiños. Esperemos que salgan ben. Sí. Esperemos. Aí está. E como sei como és, porque sei que é unha reposteira exemplar, algo máis vas facer? Sí, claro. Sí, claro, pois conta-me. Mira, cando saian as magdalenas estean ben quentes do forno, voulle botar o zume dun limón mesturado con ese azúcar que non lle botamos. 200 gramos, deixei aquí o cu. Entón, vai levar o ácido do limón, non? O acedo, o zume do limón, E o o azúcar. doce do azúcar. Si, eso imos mollar por riba todas as magdalenas en Hai que canto ver. saian Hai que do ver. forno. E despois vou facer con queixo, manteiga e azúcar unha cremiña. Primeiro fago o zumo de limón, vale? Como está Merche Rodal. Ben lanzada, porque vai mesturar limón E con azúcar. Que eso non é moi... Non. Super rico e super doado. Sí. Fago moitas veces tamén con un pouquiño de De que? marmelada de pexego e zumo de Quedaste limón. pensando, Sí, non me saía a palabra marmelada. Atorou. Nos biscoitos de mazá. Que Un pouquiño guai. de marmelada de pexego, con zume de limón por riba en canto saen, e tamén queda espectacular. Pois así vai Merche Rodal, lanzada pola victoria, subindo cara a San Pedro, cara aos deuses, como ela mesma, e Xulio Mato, camiño dos infernos. Veña. Que malo, que Camiño dos malo. infernos, por qué? Madeleine. Bueno, Madeleine. Madeleine. Bueno, e ti que vas facer para acompañar? Pues mira, Porque agora teño vou facer dúbida do que vas facer ti. unha salsiña de caramelo. Vale? Unha especie de tofe, pero un poquinho máis aromatizado. Mira, Pois pregunta de concurso. Con que acompaña don Xulio Mato as súas Madeleine? con unha salsiña de caramelo. Así de fácil. Así de fácil. É sinxelo. É sinxelo. É para toda a familia. É para toda a Con familia. Xulio Mato Mira. na Voltas co Prato. Espera, con que acompaña Xulio as Madeleine? Con salsa de caramelo, que se me vai queimar o caramelo. 664-483419. Chamada a Voltas co Prato, 50 euros en xogo. Ver, Raquel. Xa estamos dando cartos. Ahora. Ti déchelos hoxe. Ti déchelos hoxe, por nós dúas veces. Bueno, Veña. caramelo, mira, xa se me cristalizou por esperar por ti. Bueno, caramelizamos azúcar moreno, vale? Perfecto. Vamos a arreglar porque ahora vamos a botar Vamos, pois apura, nata líquida. 200 de Apura, nata, vale? Apura, non hai nada que apurar, que ahora vais a disolver. Estou nervioso. Espero. Entón, mira, disolvemos ben o azúcar. Vale.
O azúcar acaramelado, caramelizado, vale? Eso está moi pegado, xa. Non está pegado. Por los laterais... Claro, pero Soa pegado, soa o pegado. 12 tamén se desglasa, mira, ya verás como soltamos. A ver. Mira, e aquí, Bueno, ahora mentre se vai colle cor de disolvendo, tofe, sí que é claro, verdade. vai collendo cor de tofe. Que te cofe. Hombre, o que nunca se equivoca. No, claro, pues ti sempre mo dixo. Bueno, mira, un chorriño de vainilla tamén, como que lle botamos na magdalena. Ala, E ahora aquí vamos a botar un poquinho de zume de laranxa. gústame. Mira como Que tamén lle vai ferve. moi ben o azúcar. Como ferve que ben ule, Claro, Verdad? que ben ule, ahora vai ter este toque de laranxa. Ai, ule moi ben, Xue. Como 100 mililitros de laranxa, vale? Que, ai, mira, caen un par de trociños de laranxa, pero non pasa nada, Ule moi ben. E ahora ule a tofe con laranxa. Con laranxa, que iso é unha maravilla, Eso é unha fantasía, mira. Botámoslle tamén un poquinho de Que manteiga. raro. É unha sobremesa, cañotas. Sí. Vale, vamos a repartir cartiños, imos ir a Ferrol, perdón. Manuel, que tal? Boa tarde. Hola, Como estás? muy bien. Hola, Manuel. Bueno, contame, Manuel, ti asome de sobremesas, gustan as magdalenas, os doces, as larpeiradas ou non? Góstame moito. Sí? Bueno, mira. E queres máis de tomar a magdalena pola mañá co café ou co café despois de comer? O café despois de comer. Eso. É que Cando? sempre Cando dixo? despois de comer, porque tamén... Mira, Manuel, voulle botar un poquinho de zume de limón tamén a Tamén? mí, Que senón Moi ben, redúceme moi ben. demasiado. Moi ben. Así temos este toquiño ácido que lle vai moi ben, como dixo Merchi. Pois imos coa pregunta de concurso, Manuel, a ver se levas os 50 euriños con que acompaña Xulio Mato as súas Madeleine. Con salsilla de caramelo. Moi Moi ben. ben, aí está, un aplauso para Manuel de Ferrol que leva os 50 euriños. Moi ben, Só a ver, aplaudimos ti máis eu. Mira como me dá. Aí está. Estou vigilando as vieiras, porque non me fío un pelo, Manuel. Manuel, un bico moi grande, moitas grazas por chamar, vale? Gracias a vostedes, venga. Veña, chao. Creo que teño que marchar con Merche un minutiño antes de que ti teñas que facer cousas. Vale. Veña, Merche. Mira, estou facendo unha cremiña de queixo para despois poñerlle por riba as magdalenas tamén. Estou batendo manteiga, que Home. está blandiña, con Home. azúcar moído. Ainda non E lle botache tamén- o queixo. No, botelle un pouquiño de unha cullerada de leite. Vale. Agora voulle botar o queixo. Hola. Queixo Iso crema. vai estar super cremoso. Sí. E isto é opcional, é rico, é sinxelo tamén, pero isto é opcional. É como se quixeras poñer a magdalena un pouco máis de festa. E teño unha pregunta. Eso vas yo poñer por riba a magdalena, valo poñer nunha cunca para que ti collas cunha cullera e yo botes por riba? Todavía non sei que vou facer. Vale. Depende como queda a crema, vou decidir, pero creo que igual lle poño un pouquiño por riba e despois unha cunca ao lado por si a Mercedes lle quere botar máis. Pois vai, non pensando porque quedan 4 minutos e medio de programa. Vale. Vale. Veña, nós imos falar con Mercedes de Pontedeume, que a única persoa que hai no público da Volta Escoprato. Vamos para lá. Veña. Hola, Mercedes. Hola. Mira, hoxe sí que me mira, podeme sentar aquí hoxe. Sí. Ahora temos respaldo. Ai, ahora sí. Ahora hai respaldo. Ai, ahora sí. Que tal, como estás? Moi ben. Ben? Moi ben. Estás contento de estar aquí? Sí. Nós moi contentos de que estés, Sí, pois Sabemos eu- que vais moito, que che gusta moito vir ao programa. Me nos encanta porque sodes todos un equipo Nós fenomenal. encantadísimos de que estés aquí. Moi ben. Pero, hoxe viñas cunha idea de magdalenas, podías traer a túa torta en Vieira, pero Podía. viñaches coas magdalenas. Sí. E digo eu, vendo as dúas magdalenas, vendo como se desenvolveu todo, que vai pasar? Que pasa pola túa cabeza? Sairán as de Jules? Pasa que a ver o chocolate chama moito. Entón, pero os arándanos tamén. Entón, bueno, despois digo, a ver que probar. Ti non estás nervioso entón pola cuncha, claro, porque sempre o faz. No, claro, non estou Xa valles nerviosa aí? nada. Sí, valles salir. Estás con 100%? Sí. Ese non lle sale porque fixo algo mal. Correcto. Porque a mí me sale. Mira, pues ímolo ver, ímolo comprobar, por Claro. favor. Vente conmigo, vamos a dar un aplauso, A ver. porque dende Pontedeume está connosco na Volta Escoprato. Imos con Xulio Mato. Atención, ponte aí, Pues ponte mira. aí. A ver, espera, Xulio. Creo que sí. Parecer A parece que sí. ver. Abre aí, por Vamos, favor. vamos alá. Vamos a sacar primeiro as protagonistas do programa, vale? Non Que pode son ser. estas maravillosas Non pode ser. magdalenas en cuncha. Non pode ser. Mira, Merchi. Mira, Merchi. mira. Ven ata Merchi, ven, arríbate para diante. Vamos a sacarlas de por si acaso tamén. Ven ata Merchi, Bonita. mirar. Sí. Qué pasada, Sí, ahora vamos a ver se queda A darle a ou volta non, que queda. O darlle a volta que queda forma. Que queda Isto que A ver si queda forma, Atención, atención. No, bueno, queda forma, pero non queda estría. Baites. Pero moi ben que saíron, Bueno,
tes un aplauso que saíron. Un notable, veña, un notable. Un notable por Xulio Mato. O mellor salche noutra, non? Ou non? No. Pero pola esquina sí que queda ca Pola esquina queda ca formiña, non? pero bueno, pero mira, sírvenos de molde. Está claro Sí, sí. que quedou demostrado, non? Sírvelas coa concha, xa está. Claro. Pódela servir coa cuncha, poñela co café, non? Así polas coas cunchas. Xa está. Queiman, eso sí, hai que ter cuidado porque queiman. No, xa, Hombre, acaban de salir do Xa ves. forno. Claro. Isto seguramente sexa tema de conversación interesante, para a xente ahora Mira, para o esta sí ten a Nadal. formiña. Sí. Porque moitas veces só facemos pois as vieiras ou tal, algunha das receitas que fixo Xulio como as súas vieiras con langostinos, pero mira que podemos facer. Un montón de cousas. Podemos facer moitas cousas, así que... Bueno, esta anotad na magdalena casa. está moi ben comela quente, para que a crema de cacao este quente. Ah, claro. E mira, as outras quedan moi ben, As outras Xulio. quedan moi ben. Mira, a ver. Baixe esas. Aí está. Mira, ves? Moi ben. Ese é o tachán para Xulio Mato, parece que triunfou. Imos polo forno de Merche Rodal. Por favor, Mercedes. Vamos a abrir o forno a Merche Rodal. Merche, estás Déixame preparado? Esto, colloche isto. Perdón. Cociña en directo. Mercedes, por favor, abrí o forno. Bueno. Pintaza. Aí estamos. Aí están. ¡Hala! Esto merece outro tachán, por favor, ponte aí. E, mentras tanto, arrímate, Mercedes, imos coa pregunta de concurso. Que froito vermello lle botou Merche Rodal ás súas magdalenas? Arandos. 664-483-419. Que froito vermello utiliza Merche? Merche, Sí? que froito? Arandos. Moi ben, 664-483-419. Chamade, 50 euriños en xogo. E vai chegar o momento de probar, non sen antes pedir un fortísimo aplauso para os cociñeiros do Voltas co Prato, para Merche e para Xulio, porque son maravillosos. Así que lles damos un aplauso porque o merecen. Veña, imos probar. Ai, Mercedes de Pontedeume, que xa ten aquí as de Xulio Mato, Aquí. coa súa salsiña. Non te queimes, que estas estarán un poquinho máis frías, sacamos primeiro son máis delgadiñas. Pois veña, vai probando. Están bonitas, non? Están bonitas. En 7 minutos, En non 7 se pode pedir minutos. moito máis. É certo. Veña, imos repartir cartiños. Hola, que tal? Boa tarde, Belén. Ten un Hola, poquinho boa por tarde. A ver, como estades por Frades? Ben, non entendo. Ben, estamos ben, ao quentiño. Ao cantiño, como debe ser. Veña, por 50 euros, que froito vermello levan as magdalenas de Merche? Arándanos. Moi ben, un aplauso para Belén de Frades, que leva os 50 euriños do Voltas co Prato. Moitísimas Gracias. Moitísimas gracias a ti, un bico grande. Igualmente. Chao. Oh, están preciosas, eh? Sí, están Atanes, preciosas. Outros 50. Raquel Atanes, outros 50 euros. Outros 50 euros. É así, funciona así o Voltas co Prato. Bueno, ideales para o Nadal. Perfectas, bonitas, interesantes, en poucos minutos, en directo na televisión de Galicia, pero Mercedes ten que decidir Madeleines de Xulio Mato ou Madalenas de Merche Rodal. Mercedes, quen gaña o a Voltas co Prato o día de hoxe? Pois hoxe magdalenas de Merche. De Merche Rodal, aí está! A deusa das tortas moi difícil de vender. É así. Bueno, señoras e señores, nós marchamos. Queden coa actualidade. Cora, Gadega, vémonos o luns con máis receitas da Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Chao!